é capaz de ser espectacular e marcar tempos espectaculares, porque, bueno, podemos decir que é verdad que a montaña galega xa conoce, pero cando sale fora, incluso en probas europeas, pois é un hombre a ter en conta e unha referencia. Sí, a verdade que o que fai Pisco non debe estar á altura de moitos, non? Porque é algo moi complicado, a veces meténdose incluso nos tempos dos non carrozados, dos CMs e das barquetas, e ao final hai que recordar que leva un coche que está diseñado e feito para correr en terra, non nos olvidemos. Así é, ao final os carcross tampouco levan tanto tempo na montaña, apareceron como quen din fai pouco, e a verdade que simplemente espectacular, pues, as imaxes que nos deixa, iba a decir en cada carreira, casi en cada curva, Pisco Ventín. Como ti bien decías, Quique, momento de comprobar que todo está en orden, de volver a limpar la pista para esas últimas unidades, esas 5 últimas unidades que, bueno, en este caso son os claros favoritos, ¿no? Temos o máximo favorito. Eu digo que neste caso Jacobo Senín, podemos dicir, levando un pouco o tema rally un pouco o Víctor Senra da montaña. Así é, non? Eu teño un bo amigo que dice que cada vez que Senín mira unha reta se teletransporta, non? É verdad, porque ao final hai que salientar que Jacobo pois ten un coche que é unha auténtica animalada, non? É un monocasco de carbono que pesa alrededor de 550 kilos para casi 550 caballos. Isto é unha verdadeira relación peso-potencia casi que mellor obviada, porque podemos decir que é unha auténtica locura, pero bueno, non cabe dúbida, que ao final ter a mellor montura está claro que che pon como o máximo favorito se non pasa nada raro, pero hai que facer eses tempos, hai que ter esa motivación, hai que levar como leva Jacobo. Al final é un pouco como dicía, o de Víctor Senra nos rallies, con eses títulos todos, con esa montura tan superior, pero bueno, hai que cada metro conta, aí non pode haber un despiste. Estamos falando xa de cuotas maiores, aí non pode haber ningún tipo de despiste, porque senón digamos que os límites están moi cerca sempre. Está claro que sí, non? Eu recórdome a etapa de Jacobo con outras monturas, non? Como era o Fórmula Uteda, e a verdad que se analiza un pouco o cambio de conducción e a evolución deste piloto, a verdad que é unha auténtica barbaridade, non? Desde que ten a nova NP01 non fai máis que batir os seus propios récords. Veremos se é quen de este ano de batir o récord que ten en un 26.908. Non sei como miras, Quique, vendo como está o trazado, que viñamos falando un poquinho a largo da mañá, ¿no? De que este recén asfaltado, de que iso fai que sea máis rápido, pero mellor non hai tanta goma no trazado, hai menos grip. A temperatura, que hoxe está un bo día, a verdad que corre unha brisiña, non sei a temperatura se pode ser demasiado excesiva. Bueno, vamos ver, non? Como transcorre. Miraremos como faremos a cosa que dices que vais o tempo, que sí ou que non. Eu creo que digo que sí, Eu, é máis, digo que sí e que vai facer mañán. Hoxe non, porque normalmente na montaña, o por que non sabría decircho, pero